tamén o teu lugar. Moi ben, as dúas, estupendamente. Bueno, a miña opinión e a túa non val para nada, pero bueno, é a nosa, oiga, é a nosa. Non tratamos de influir, claro. Non, para nada. Bueno, logo, queridos membros do xurado, señor Piñeiro, que tal a semana ben? Estupendamente. Bueno, logo, vale, pois estupendo. Frío, pero como decía Pemán, estamos no tempo. Sí, señor. Pero para eso está a calor de luar e destas estupendas artistas que hoxe estuveron no escenario. Empezamos por Lili, ¿no? Sí, me imagino que tería que alguén lle recordase esta canción, porque me imagino que ela en principio non lle soaría de nada, porque é unha rapaza moi nova, nin coñecía esa canción, non? Non a coñecía, pero dende que soupen que tiña que cantar esa canción, acabei escoitando 3 ou 4 versións, acabei descubrindo, vamos, a primeira no 1915, moito. Sí, eu creo que tiña, a que máis conocía, creo que era de, non quero equivocarme, non sei se era Lilian de Celis ou algo así. Sí, unha das versións teño máis... ganas, Galloso, de ver a Lili algún día cantando un tema de Rafaela Carrá. Ti pides? Porque, no, eu pido, porque confésase admiradora, entre outras moitas grandes artistas, de Rafaela Carrá, e digo, pois mira, sería algo así que me gustaría ver. Pero hoxe encantoume verte artista, como eu digo, porque aparte de cantar francamente ben a canción, seguiches a coreografía, o cal non o fai moita xente, porque sabes que eso quita folgos para poder defender a canción, polo tanto, un 8 máis que merecido para esa interpretación, vale? Está ese 8 de Piñeiro para Lilín. Continuamos. Estás guapa, Lili, esta noite, conseguises o que quería, que ela quería vir caracterizada ca canción que quería cantar esta noite. Bueno, o argumento que che iba a decir casi o quitomo Piñeiro, porque iba a che decir que é bastante complicado cantar e bailar e facerlo ao mesmo tempo. Fixéchelo con moitísima alegría, con moitísimo salero e moi ben afinadiño por a miña parte. Un 8 che vou a dar esta noite. 16 polo momento. 16 puntiños para Lili de Andrade, o teu turno. Hola, Lili. Hola, Manuel de Andrade. Como ataca, Esta canción gústame moito, porque a min os cuplés gustanme por miña nai. A miña nai gustabanlle moitísimos os cuplés e ademais cantábaos moi ben, non? Pero eu non vos entendo, estou un pouco desconcertado. Queredes que se vos valore pola voz e ao final acabades montando un circo. Eu personalmente nunca dixen que fora... Bueno, fala, sí. No, só unha pregunta, Manuel. A tua nai encantaría de verte o repugnante que te pos a veces neste programa? É unha desgracia porque non está xa, pero bueno. No, todos sabemos desde onde nos está vendo tua nai. Se lle quere igual, Piñeiro, creo que sí, que os fillos... Te lo demostrado aquí xa con recantos, que lle queren canten como canten, non? Non crees? Continúa. Bueno, de todos os xeitos, o vestiario de xa min gústame moito. A miña recomendación é que o acollas para ti como artista. Creo que vai moi ben e que pode dar moitísimo que falar, non? Bueno, vamos á nota. Creo que xa falei bastante, non, Piñeiro? Non, podes falar o que queiras. Sempre que non te pases, 2 pueblos e medio. Un 7 para Lili. 8, 23, vale. 23 puntiños para Lili. Veña, para Mariña van 23, de Lili Ostosos. Vamos agora con Tamara.